Son o vento cando me falas, a tarde para relucir, ven a noite cando te encaras, e outra vez vou dormir. O compostelán Moncho Fernández leva toda a vida vinculado ao mundo do deporte. Dende o ano 2010 adestra o Blusense Monbús Obradoiro. O técnico, coñecido como o alquimista da Pontepedriña, valora da nosa lingua todo o tecido cultural e artístico xurdido arredor dela. Bueno, pois é a lingua do país onde nacín e a lingua na que falaban e se relacionaban os meus antergos. Bueno, pois a lingua galega como fala ten as mesmas vantaxes que ten calquera outra lingua, a capacidade de comunicación entre dúas persoas ou máis, non? Pero penso que o realmente importante da nosa lingua é o substrato cultural que hai detrás, non só dende o punto de vista literario, non? Como pode ser poesía, novela ou calquera outra literatura entendida como arte, sino todo o substrato cultural que implica ensaio, historia. Sen o coñecemento desta lingua quedaría afastada no espazo e no tempo a laboura de tantos homes e mulleres que escribiron e falaron en galego. Pois, bueno, a parte dos séculos que xa leva vividos, espero que siga a ser unha lingua viva durante moitos máis séculos.